Para nós, para a Diputación, para a súa presidenta Carmela Silva, é unha satisfacción poder estar hoxe aquí, comprobar que xa os nenos e nenas pois están xa a disfrutar desta extraordinaria plaza. Era unha zona, unha vía provincial que estaba bastante desordenada, facía moitísimos anos que non se actuaba nela, pero bueno, creemos que ahora con esta actuación da Diputación de Pontevedra, cofinanciada tamén por nós, repito, importantísimo, que a Unión Europea a veu como un proxecto singular e que foi merecedora dunha subvención de gran calado para nós, pois vamos na dirección correcta en este sentido de mobilidade amable, non? Unhas obras que se marcan dentro dese modelo transformador que vimos promovendo dende a Diputación de Pontevedra, que donde os peóns sexan os protagonistas, ciclistas, persoas con mobilidade reducida, hoxe van a poder ter moito máis fácil transitar por esta avenida de Castelao.